A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública no Salnés retoma as súas mobilizacións. Convocan unha concentración para este xoves ás 8 do serán na Praza de Galicia de Vilagarcía. Unha sanidade pública que sigue a deteriorarse. Este goberno do PP aproveita todas as crisis cantas hai para seguir deteriorándona e entonces ante o agravamento e ante todo o que está a acontecer, pois dende aquí vamos a facer unha concentración previa á manifestación que se vai facer o 6 de abril en Compostela. Esta mañá representantes da plataforma xa se concentraron ás portas do Centro de Saúde de San Roque, exemplo din da grave situación da atención primaria. Aquí, segundo denuncian, siguen faltando 3 médicos. O ambulatorio de Vilagarcía de San Roque é unha clara mostra da falta de medios, hai 3 médicos sin cubrir, o que significa que alárganse as listas de espera e os facultativos que quedan pois teñen que asumir ese traballo sobrecargándonos de traballo, empeorando a sanidade. Ademais, alertan das listas de agarda preocupantes para probas diagnósticas. No distrito do Salnés temos 10.108 persoas en lista de espera, sin contar as que están nas non estruturais. Temos 1.215 máis que fai 6 meses. 5.975 agardando por unha primeira consulta, 739 persoas máis que hai 6 meses. 3.459 agardando por unha proba diagnóstica, 353 máis que hai 6 meses. E 674 agardando por unha intervención cirúrxica, 123 máis que hai 6 meses. E ao mesmo tempo aproveitan para amosar a súa preocupación polo previsible traslado neste vindeiro verán da ambulancia medicalizada do Salnés ao concello de Sanxenxo. Lamentan que, en vez de reforzar o sistema, o que a Xunta vai facer é, como sempre din, desvestir un santo para vestir outro.